e son os netos e netas, como ben dice a Comisión de Nomes e Voces que nos rompe. É verdade que non hai ningunha xustificación que desde o ano 1976 está este silencio, esta deformación e esta perturbación da realidade esteña feita desde as institucións. Eso sí que é gravísimo, gravísimo. De aí o necesario que é a memoria, non? E, por tanto, vendo este vídeo de Luz, eu lembrábame, eu son un pouco máis nova que ela, só un pouco máis, un chisco, e estudei tamén en Santiago, era dun barrio da Pontepedriña, na Pontepedriña todo o mundo falaba galego, non había outra cousa, non había outra cousa. Pero estudei na enseñanza, colexio de monxas, colexio religioso, porque os nosos pais, meu pai e miña nai pensaban que estes colexios eran mellor porque tuveramos unha vida mellor, era o que pensaban naquela época. E eu lembro, eu entrei ali no ano 58, me parece, tiña 8 anos, e lembrome unhas cousas que me quedou grabada despois de ser do ingreso, por tanto, debía ter 11 anos, debía estar facendo o primeiro de bacharelato, era o que nos decían sempre as monxas, que era o seguinte: hablen ustedes bien, que parecen hijas de ganaderos. Esta era a educación que nos transmitían. Aquel colexio tiña nenas externas, como a mí, e logo tiña internas, por suposto era segregado completamente, e ademais tiña as nenas pobres que entraban por outra porta.